Hoxe viñamos a conocer un pouco máis a un entrenador que está de moda nestes momentos, Raúl Periscal. Que tal? Hoxe viñamos a conocer un pouco máis a un entrenador que está de moda nestes momentos, Raúl Periscal. Que tal estás? Ben. Cantos anos levas dedicado ao fútbol? Non é imposible. Hoxe viñamos a conocer un pouco máis a un entrenador que está de moda nestes momentos, Raúl Periscal. Que tal estás? Moi ben, gracias. Cantos anos levas dedicado ao fútbol? Pois a mitad da miña vida, 18 anos. Eso de gracias, moi ben, gracias. Unha Liga da Costa co Mazaricos, unha Liga da Costa co Atlético Mineiro, un ascenso preferente co Atlético Mineiro, un título de preferente co Atlético Mineiro e unha Copa da Costa tamén co Atlético Mineiro. E como entrenador o ascenso do Vimianzo, o título de Liga de Terceira co Vimianzo e agora mesmo o ascenso do Mazaricos. Chapouno todo?